Xunta de accionistas do Clube Deportivo Lugo, estamos co presidente Continuo Saqués Tino boa noite. Como calificaría a situación económica actual do clube? Vale, bueno, eh a, a situación económica do clube, bueno, xa vistes, eh lóxicamente, ano tras ano eh aquí no que se trata é eh, dos dos clubes que estamos ao nivel do noso é cerrar con presupostos equilibrados, o sea, cos os exercicios equilibrados. Pero, bueno, neste ano, por diferentes circunstancias, pois, bueno, mmm, temos unha perda de 210.000 euros, un pouco dada, pois, eh, por, os, bueno, por todas as lesións que tuvemos, que tuvemos que, no mercado de, de inverno, incorporar tres xugadores, eh, eso casi nos levou co, casi con 430.000 euros por encima do, do que esperábamos, e despois tamén, bueno, o acordo do Cerceda, pero do resto, bueno, pues estamos na línea de traballo de, de seguir crecendo, en, medrando en patrocinios, en, bueno, en, en todos os ingresos que podamos, nos costa, nos costa que, que, que haxa máis abo, aboados, que, non sei, que, que a xente ocuda ao campo, pero, bueno, temos que traballar nesa línea para, para poder, bueno, para poder competir, ter ingresos para poder competir e ter unha plantilla Eh, bueno, pois pues que, que dé guerra aí na segunda división por moito tempo. parece que cae xogo outro gran titular que deses son redaccionistas e o feito de que xa tedes o proxecto tanto para a cadar eh, a noa iluminación como para facer o Fondo Sur. Sí, sí, o proxecto témolo. a, a plata ainda non, pero o proxecto está aí. si, sí, eso está, xa está estudiado e, e bueno, xa temos un, un pouco os presupostos económicos os orzamentos que, que precisamos levar a cabo, pero, bueno, vamos a ver como, como acometemos eso. Temos que levarlo pa diante, sí ou sí. sí. Tendremos que buscar a, o dinheiro debaixo das pedras, pero, bueno, atoparemos. Sí. Bueno, a nivel deportivo, fai dúas semanas, tiña previsto vosté de manter unha xuntanza con Viqueira, tamén co adestrador, con Alberto Montegudo, para ver se si o clube poderia necesitar reforzos deste mercado invernal. Eh, como foi a xuntanza? Si va a desentrar no mercado ou non? Sí, pois pues, evidentemente estuvose vendo como estaba todo o escenario eh, e bueno, sacamos unha unha serie de conclusións, que se está a traballar chanelas. Eh, bah, non quero avanzar un pouco por onde van a ir, pero evidentemente entendemos que vai haber algunha saída e eh, algunha incorporación. Incorporación uh -huh. para que posto, que posición. Ostras. Varias, xa, xa fai dúas o... semanas, sei que me preguntáis cada cousa. <laughs> me casi Pois pues, mira, poden ser da media, da diante, da, que, que sei, eu que sei, hai tantos postos, pero bueno, máis ou menos xa sabedes vos por onde van os tiros, o sea que xa ire desvento. Bueno, vindeiro martes, hai oito xogadores que rematan con un trato en xunho do daza co cual poderían negociar a súa incorporación de cara a temporada para outro equipo. Hai algunha conversa aberta por parte do Consello de Administración para renovar algún destes oito xogadores? Bueno, eh, evidentemente xa xa houve conversacións, todo isto leva o director deportivo. e uh -huh. Eh, intentaremos que que bueno, pois pues que que a xente renove e que siga aquí, pero bueno, isto ainda evidentemente hai que traballar nelo. Eh, e como todo, os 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 xogadores que se lles plantean as renovacións, porque se sintan protagonistas, que se, ve, que se vexan importantes no, no proxecto do Club Deportivo Lugo, que entendo que tratamos de que, de que eso sexe así, eh, eh, bueno, e, e bueno, irán, irán pouco a pouco aparecendo as renovacións. Algún acerca, presidente, ou non? dirección deportiva.